A carne á grella. Son esas molestas tartarugas. Ola, carné e papéis do coche. Leo, xa imos! Toma, lategazo! Sei como soa isto. Necesito que me creades, porque veño... Comandante O'Neill! do futuro. Volvo a empezar. Chámome Casey Jones. No futuro, unha raza extraterrestre destruirá o planeta. Pero o mestre Leonardo encargoume unha misión. Atopa a chave, detén os cranos. O rapaz do futuro logo ven do futuro. Os meus miolos, po. Esta noite, con esta chave, liberarémolos para que asolen este mundo. Non! Está comezando! Están aquí! Unídevos a min, irmá.